individualismo. E, sin embargo, hai irmáns e irmáns que deciden perder o seu tempo en xuntarse periódicamente. E son a comisión de irmáns. Alberto, que nos podes contar? Bueno, pois vos podo contar, son Alberto Vidal, de Aspronaga, da Coruña. O que vos vou contar é o que facemos na comisión de irmáns. A comisión de irmáns, se dixo antes, o dicía tamén Eladio, é un grupo de irmáns que somos das 4 provincias galegas, de máis de 10 asociacións, e somos alrededor de uns 30, máis ou menos, ou pode que máis, que nos reunimos periódicamente, debatimos e discutimos temas pois que pensamos que son importantes para as nosas entidades e para a participación nelas, porque desgraciadamente non é moita, e o sabemos. Estes irmáns non somos nin tan xoves, eu xa non o son. Gostaríanos que houvese irmáns de 20, 18, algún hai, outros irmáns son maiores tamén, e algúns incluso xa teñen a responsabilidade sobre os seus irmáns na tutela porque os seus pais faleceron.